O Viveiro de Empresas veu nacer a Cooperativa Gracia no marco do proxecto de formación Marketing Digital, Empregabilidade e Cooperativismo, organizado pola Fundación Paideia Galicia e a Escola de Organización Industrial, en colaboración coa Deputación da Coruña, de Loa e os concellos de Boiro e das Pontes. Gracia neste momento está instalada no Viveiro de Empresas que temos o Concello de Boiro en Espiñeira e xa vai facendo os seus pinitos a nivel empresarial. Para nós, como ben dicía, é un orgullo ter este tipo de iniciativas no noso Concello e, como digo sempre, Boiro é un pobo moi dinámico e o estamos demostrando día a día, non? O bo facer destes 5 boirenses fixolles merecedores deste galardón, que se entregaba este ano por primeira vez. Gracia foi seleccionada entre todas as iniciativas xurdidas de programas formativos organizados pola EOI en toda España. O premio foi nos dado polo mellor proxecto do ano para no sector de pymes da EOI e para nós foi un hito histórico que desde que nos empezamos a constituir, desde que empezamos a traballar xa a principios de ano, pois era algo co que non contemplábamos e co que é unha sorte poder ter este tipo de recoñecementos. Gracia desenvolveu o seu labor no ámbito do marketing digital en áreas como a consultoría, desenvolvemento web e a creación de contidos, entre outras. Ofrecemos 5 ramas do marketing digital. Empezamos pola consultoría e identidade de marca, onde analizamos como están as empresas, en que podemos axudalas, que en punto de partida están, etc. Ofrecemos a parte de programación e desarrollo web, todo referente a páxinas web, etc. Ofrecemos a rama de community manager para as redes sociais, campañas e publicidade online, e logo, por último, a creación de contidos, pois que é o noso principal servizo, porque é onde máis forza facemos, tanto imaxe, audiovisual, etc.